Hola, chamo-me Andrea Lourido, son de Porto do Son e vivo na Coruña xa que estudo o ciclo de patronaxe e moda no CIB Paseo das Pontes. Elixín esta familia profesional porque eu anteriormente estudei diseño de moda e considero que para ser un bo diseñador hai que ter unha boa base en patronaxe e confección. Eu destacaría da miña experiencia no centro que ata agora está sendo moi boa, considero que en moi pouco tempo aprendemos moito, xa que eu ao principio xa tiña nocións de confección, pero moitos dos meus compañeiros non, e empezaron sin saber coser e agora saben facer un pantalón. A miña asignatura preferida diría que é confección, xunto con patronaje, pero síntome moito máis cómoda en confección e pódome mover máis libremente. A min gustame moito estar continuamente facendo cousas e patronaxe tiño que estar como máis pausada. Sí que recomendaría estudiar patronaxe e moda se eres unha persona creativa e autodidacta, xa que é unha profesión que tens que estar continuamente buscando información, buscando novas tendencias para estar á orde do día, é unha moi boa opción se eres ese tipo de persona. Hoxe en día eu teño a miña propia marca, por eso emprendín este camiño para facer o ciclo, pero sí que é verdade que me gustaría traballar en unha empresa porque eu empecé de cero ca miña marca e considero que teño moitas cousas que aprender todavía. A miña opinión sobre a FP pareceme que é unha moi boa opción se queres empezar xa no mundo laboral, xa que temos unha asignatura chamada FOL, que é Formación e Orientación Laboral, donde aprendemos moitas cousas da empresa e abreche moitas portas para emprender xa no mundo laboral, vaya. Eu vos digo que se realmente queredes empezar xa no mundo laboral con moitas nocións sobre o que ides a traballar, fagades unha FP porque empezades sabendo cero e salides con unha moi boa formación. Eu son de FP e gústame moito.